PP y a su implicación por casos de corrupción, estamos tratando de convertir esto en un lodazal. Parece que los argumentarios vienen de Madrid, porque estaba mirando antes consultando, lodazal no existe en galego. Parece que viene de Madrid este argumentario, que pretende limitar a nuestra libertad de expresión, porque les debería dar que pensar, señores del Partido Popular, cuando cada vez que falamos de algo que fai o Partido Popular, para ustedes eso es convertir o terreno de xogo nun lodazal. Debería haber que pensar que seguramente ustedes están metidos nunha gran lameira, y es por eso que cada vez que falamos de ustedes nos metemos nos tamén na lameira. Pois eso da lameira é lo que está falando aí fora toda a xente. Por lo tanto, esto si ten que ser un reflexo da sociedade, hai que falar da corrupción, e vostedes deberían empezar por falar da corrupción que está instalada no seu partido. Ben, temos un modelo de transporte de mercadorías moi escorado cara o transporte por estrada. O 82% das mercadorías móvense por estrada. Pouco desenvolto o transporte de mercancías por ferrocarril, e polo tanto nos creemos que este modelo hai que mudarlo. Hai que mudarlo. O que sigue certo é que a mudanza deste modelo leva tempo, e mentras se muda este modelo, hai os traballadores que están a sufrir moitas dificultades para poder levar unha vida digna. E, polo tanto, hai que tomar medidas que palíen este sufrimento, que les permita aos traballadores vivir dignamente. Por eso nos imos a apoyar esta iniciativa que presenta o Partido Socialista de Galiza, porque creemos que axudará a sobrelevar esta crise. As consecuencias da crise levan directamente ao empeoramento das condicións de vida dos traballadores e a súa explotación. Baixada de precios dos servicios de transporte, falla de crédito, escalada dos precios do combustible, o céntimo sanitario, a desregulación que provoca competencia desleal e o intrusismo, e, por último, neste país, en Galiza, a estafa da AP9. En canto ao céntimo sanitario, aplican vostedes as sabendas ilegalmente un imposto, xa que o dictame do Abogado Xeral da Unión Europea suprimiu os impostos especiais do Estado, pero entendemos que os fundamentos jurídicos son extensibles ao que aplica a Xunta de Galicia, dado que se cuestiona en realidad de que mediante un imposto sobre hidrocarburos se financian actuacións distintas da protección do medio ambiente, tratándose de ingresos tributarios afectados ao gasto sanitario. Por tanto, vostedes saben que están a aplicar mal, pero tratan de gañar tempo. Os traballadores do sector do transporte e as empresas do sector do transporte teñen que traballar nun país coa desventaxa de ter que transitar por unha autopista que vai de norte a sur deste país, e que ese viaxe costa nada máis e nada menos que 77 euros, que é o 20% do servizo. Unha AP9 que foi costeada con diñeiro público de todos e de todas, que foi privatizado, que foi rescatada pagando a correspondente factura, que foi posteriormente privatizada no ano 2003 por ese goberno do cal o 75% dos seus ministros están imputados, outra vez metidos no lodazal, privatizada a precio de amigo, posto que sin facer ninguna inversión, aos poucos anos, milagrosamente, vendeuse con multimillonarias plusvalías. Evidente que precio de amigo cando se vendeu a SACIR. Polo tanto, SACIR ten que estar moi agradecida, por iso tamén aparece como os donantes do Partido Popular de Galicia. Polo tanto, preocúpanos a situación deste sector que dá emprego a máis de 35.000 persoas neste país, e preocúpanos a explotación que están a sufrir estes traballadores, que, como ben se dixo aquí, implica tamén posibilidades de incremento na seguridade viaria, na propia seguridade da vida destas persoas. Tamén botamos en falta unha vixiancia seria aos grandes infractores que hai no sector, a competencia desleal, o intrusismo,
falta unha priorización dos esforzos da Inspección do Transporte en Galicia sobre control de grandes infractores, e no sector do transporte xe famosa expresión esta de que se está producindo a romanización do transporte, é dicir, sufrindo debido ás políticas liberais de regularización a competencia de países europeos que non teñen as mesmas condicións fiscais e laborais. Nada máis e moitas gracias.